pavimentacións e dotacións de auga. O BNG de Ribeira presentou unha proposta que busca destinar o 1,7 millóns de euros da asignación que lle correspondería ao municipio a través do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para este ano 2026 a investimentos nas 9 parroquias. As actuacións contempladas céntranse nos servizos básicos, fundamentalmente en saneamento, abastecemento de auga e pavimentacións, cuestións que, segundo os nacionalistas, seguen a ser prioritarias para a veciñanza. Dende o BNG acabamos de facer unha proposta para destinar ese 1,7 millóns de euros a reforzar os servizos básicos que teñen hoxe as parroquias de Ribeira e tamén para seguir promovendo esas actuacións básicas en materia de saneamento, pavimentacións e dotacións de auga potable ás 9 parroquias do municipio de Ribeira. A proposta que fai o BNG parte do diálogo directo coa veciñanza durante as xuntanzas mantidas nas últimas semanas polas parroquias. Levamos tempo percorrendo as parroquias, escoitando o sentir da poboación e tamén coñecendo de primeira man cales son as necesidades de cada parroquia. Por iso, a proposta que facemos hoxe dende o BNG responde a ese compromiso que temos coa participación da xente de Ribeira e tamén é unha proposta que nace en positivo para seguir levando adiante a voz dos veciños ao Concello de Ribeira e tamén atender as prioridades máis básicas de cada parroquia. Os nacionalistas lamentan que o actual goberno do Partido Popular volva ás vellas formas de gobernar, presentando unha proposta do POS sen debate previo, sen consenso e sen escoitar a veciñanza, nin os grupos da oposición.